A Adega Lagar de Pintos, en Ribadumia, foi escenario elixido para a posta de longo do Plan Estratégico de Turismo do Salnés 2024-2028, unha folla de ruta que define as liñas dun sector fundamental para a comarca. A estrategia céntrase en dous grandes piares. O primeiro, a internacionalización. É necesario que o sector se internacionalice, que veñan turistas de fora, que de alguma maneira pues, van a xenerar eses recursos económicos que son moi importantes para que os veciños e veciñas do Salnés, o sector privado, poida seguir medrando. E o segundo deses grandes piares é a desestacionalización, porque, segundo explicaron esta mañá, o Salnés, a pesar de ser un dos principais motores turísticos de Galicia, ten aínda por diante un gran desafío, lograr que a xente veña máis alá do verán. Eses meses de junio, julio, agosto, pois hai un turismo pois interesante, con un nivel de ocupación importante, pero temos que ser conscientes e temos que saber traballar e aproveitar eses nichos de mercado, esas posibilidades que poida ofrecer o mercado para que ao longo de todo o ano poidan estar aquí na comarca e para que os nosos veciños poidan seguir mellorando na calidade de vida. Os eventos, distintos eventos que permitan pois traer turistas en outubro, en novembro, en decembro, as festas que cada comarca, que cada concello ten fora desas datas nas que en agosto xa non caben, como di o técnico Ramón e como din os técnicos, se teñen clarísimo, xa non cabe máis xente en agosto, xa non fai falta que veña máis xente, a xente temos que atraela para que veña fora desas datas. Nese sentido, traballa este novo plan estruturado en 4 grandes eixos: desenvolvemento territorial, a oferta dun produto turístico innovador, a promoción e comunicación e a digitalización. O que estamos facendo é diseñar ou definir as liñas polas que vamos a traballar durante os próximos anos. Van a ser 5 anos de traballo e que creo que é esencial precisamente facer ben esa definición desas liñas de traballo. Eu sempre digo que cando un fai un plan estratégico, non? Ten un solo disparo para conseguir a presa, é dicir, temos unha única oportunidade para tratar de facelo ben, e creo que neste caso sí que o fixemos deste sentido. No acto desta mañá, o organismo comarcal estivo roupado pola Deputación de Pontevedra e a Xunta. Neste sentido, destacaron o aliñamento de todas as administracións á hora de deseñar a folla de ruta do turismo do futuro. Quero tamén salientar os puntos en común que temos Mancomunidade, Deputación, en canto a visión que habemos de ter no turismo, en especial a esa perspectiva que lle queremos dar ao enoturismo, algo moi vinculado aquí, por suposto, a comarca do Salnés. A colaboración institucional que fixo posible o desenvolvemento deste plan e o aliñamento que existe entre a administración autonómica, a administración provincial e, neste caso, tamén a Mancomunidade do Salnés. O plan está dotado con 5,5 millóns de euros para os vindeiros 4 anos, co obxectivo de fomentar un turismo máis ordenado, cunha oferta máis diversificada. Ademais do enoturismo, salientaron tamén a importancia de seguir promocionando recursos naturais, patrimoniais e históricos, así como seguir apostando pola gastronomía ou a náutica como grandes cartas de presentación da comarca.